Unha ollada da natureza sen ningún tipo de intervención, observándoa dun xeito diferente ao habitual. Esta é a mellor forma de definir en palabras do propio autor, Denis Estévez, a exposición Infinito Caduco, que dende hoxe pode visitarse no Museo do Gravado de Artes. A mostra recolle ao redor dunhas 30 fotografías de ríos, realizadas en diferentes viaxes por toda Galicia. O autor xoga co reflexo do sol, as transparencias ou mesmo a vexetación para darlle o protagonismo absoluto á imaxe captada. Estas fotografías, en certo modo, intentan transmitir aquilo que se nos escapa, a que todos pertencemos, non? A natureza, en certo modo. É unha visión limpa, desde o meu punto de vista, que quere chegar a todos do mismo xeito, non? Dun xeito aberto, e que se pode ser que cada un se faga partícipe e que faga súas as propias imaxes. Dende o Museo do Gravado de Artes destacaron a importancia desta exposición realizada polo artista compostelán, coa que o museo se abre a unha nova arte como é a fotografía. Na obra de Denis Estévez conflúen natureza, é dicir, conflúe o espazo e o tempo, o pasar do tempo. É a mirada do artista o que converte esta realidade en arte, a natureza en paisaxe. Un xogo antitético entre a aparente fixeza do natural e o transcorrer do tempo, as luces, as sombras, as cores, unha visión do artista que une a razón á impresión, o exterior natural ao interior creador. Certamente todo isto se nos escapa nesa mirada que facemos, digamos que sobre a natureza. Polo tanto, nada, animarche a seguir traballando, que disfrutes facendo eso que che gusta facer e desexarche moitísimos éxitos e agradecerche que teñas aquí hoxe esta exposición. A mostra permanecerá aberta ao público ata o 9 de abril.